Búscase un novo marco para regular a vivenda, unha das principais preocupacións dos españois. A mocidade agarda accións, xa que é un dos colectivos que máis dificultades ten á hora de acceder a unha vivenda. O mercado da vivenda está a vivir anos complicados pola incansable suba dos prezos, tanto do alugueiro como da compra. Este ano agárdanse novas normativas que se unan ás xa fixadas. Entre 2025 espérase que o valor dos arrendamentos siga crecendo pola lei actual. En principio, as novedades, os gobernos centrales e demais e a oposición esperamos que se poñan xa de acordo de unha vez, non? Eu creo que están condenados a entenderse porque senón vai a ser un problema moi gordo. Entonces, polo ben de todos, en principio, as medidas que din que se van a adotar, si non quedan máis que en meras intencións e simplemente en declaracións, pois, todo que veña, benvido sexa. E tamén se espera que dean os resultados agardados. Un dos colectivos que máis problemas se está a ter a hora de acceder a unha vivenda é o dos xoves. A mocedade, a xente xoven que é a que máis o sufre, non? Porque sobre todo a hora de independizarse, salir un pouco da casa ou incluso xente pois un pouco que por traballo ten necesidade de moverse para unha nómina, pois non sei, a mellor como hai aquí que te podan dar pois máis ou menos a media entre 1.200 e 1.500, pisos xa de 500, 600 euros para unha persona sola, pois xa lle costa tamén. Incluso a veces xente maior pois que vive de alquiler, se ten unha pensión e non ten unha pensión alta, pois tamén o sufre. Por iso o Goberno traballa na lei polo dereito á vivenda, coa que se persegue axudar os colectivos con máis dificultades de acceso con medidas como o límite do prezo do alugueiro ou impulsando vivendas públicas. Esta norma incluiría unha nova definición de vivenda baldeira para que os concellos poidan aplicar o recargo do IBI ás que estean baleiras máis de 2 anos, sempre que o propietario teña máis de 4 vivendas nesta situación.